Boas María. Oh. Hola María. Que, que nos mostras hoxe? Pois hoxe, como estamos aí a puntiño a puntiño de, do Día de Reis, pois traemos unha cousa específica dese día, que se titula Os Danzantes dos Reis. Ah, eu sabía que... Vamos, sabía, todos sabemos que hai panxoliñas e que cantamos os Cantos reixes, reis, non? Pero, pero non, pois aquí non sabía que tamén danzamos dos reis. Efectivamente, pois en concreto en na parroquia de Río Frío, Mondariz, en Mondariz, todos os seis de Xaneiro danzan os reis, seis de Xaneiro, o día de reis, pois eles fan, é unha, é unha tradición, e entón aquí o autor, o Tropio Rodríguez, o que fai é recoller a parte de, xa ves, a, de feito, a, a meirande parte do libro é fotografía, desa tradición, de, desas des vestimentas, vestimentas, desa preparación, mira, incluso hai fotografías incluso anti de antigas, antigas. Uh -huh. Todo todo que está arredor dese día, pero tamén nos conta un pouco, pois a mí me chama atención, bueno, trae xa vez que me chama atención porque di que realmente o gaiteiro aparece como como moi cedo, o día 4. Entón eles pasan o tempo que ensayan ensaian uh -huh. a subiando as cancións non teñen o, o gaiteiro que acompaña aquí entón as subían as cancións para ir ensayando porque comezan a ensayar ala por setembro ou outubro inda que bueno, durante o ano así de cando en vez tamén se fai así alguna danza pero eh, falanos pues, de todos os detalles, eh, porque fala dos arcos co Lo que é a costume, co co decir, como, baila, como comenzan as toda a preparación Mm, uh e -huh. como, bueno, para el saber e tamén contanos un pouco a historia destas de desta de, de danza. Bueno, non tanto a historias, pero sí como fo, como como se fai, como se foi cambiando ao longo dos anos, non? Uh -huh. Así que, máis apropiado para ese día mais imposible. Máis apropiado, pero nada, vamos, vamos a danzar reis. Cos, cos reis. Pero, bueno, eu creo que é tamén que coñezamos as costumes uh -huh. da, da nosa terra. Ademais, o que temos moi, moi preto uh -huh. é que sí, sí, sí. moitas veces nin ni o sabemos. Entón, tamén sería unha, unha forma de achegarnos a, a Mondariz. ¿no? Parroquia pues, sí. eh, de Río Frío. Pois, xa saben, dancen tamén cos reises, E con este libro que o edita María, que non vexe moi ben. Editao pola Central Folque. Pola Central Folque, pois xa saben, a danzar no Día de Reis.